Champaña por todo o alto. Deste xeito, a administración número 1 de Lotarías do Grove, a Centola Dorada do Moreno, celebrou o gordo do sorteo de Nadal. A fortuna da lotaría levou a vila o primeiro premio a través do 72.897. Ledicia pros afortunados e para a administración. Bueno, es una satisfacción muy muy grande y una alegría, pues, para eso, para el pueblo en general, repartir premios a nuestros vecinos y vecinas y, bueno, y seguir dando premios y seguir y seguir. A fortuna volveu sorrir ao Concello do Grove e de novo a encargado de repartir esta sorte foi a administración número 1, que o ano pasado repartiu o terceiro premio. Xustamente esta administración cambiou de nome este ano. Pasou de chamarse Loterías Moreno a chamarse o Centolo Dourado do Moreno. O cambio chegou co primeiro premio, o gordo no 72.897. Hombre, pues uf, una satisfacción muy grande. Repartir premio entre los vecinos y vecinas, como te he dicho, es lo más importante para nosotros. Y más la gente lo No sé, a ver, merecía, sí, trabajas, pues trabajas como todo el mundo para Hay ganarse gente el sueldo. que todo el año juega y no le toca nada y se desmoraliza un poco, ¿no? O gordo repartiuse a través de 10 décimos premiados con 400.000 euros cada un. Ata a administración achegouse unha das agraciadas cos seus fillos. A muller celebrou a fortuna do sorteo despois dun ano moi complicado, xa que estivo ingresada na UCI pola COVID-19 e ten o seu negocio pechado dende hai semanas. Muy contentos. Estamos muy contentos. Después del mal año que pasamos, por lo menos ya ahora terminar el año con una buena alegría. O décimo é compartido cun amigo do marido. Os premiados mercaron o boleto de casualidade hai uns días. Pues no, la verdad que no lo sé, porque es mi marido el que compra la lotería y él ya tenía comprados ya todos los décimos y el compañero de trabajo le dijo: "Compramos un décimo entre los dos", y vino él a buscarlo, no sé cuándo lo cogió. As dificultades deste ano tamén pasaron factura na administración de lotarías. Muy, muy difícil, muy difícil, muy difícil, muy pero que muy difícil. Fue flojo en ventas y muy difícil. Y la gente, la verdad que estos últimos días se volcó mucho con nosotros. La verdad que sí, incluso que, bueno, ayer había una fila hacia arriba que daba la vuelta y decían: "Joder, parece la doña". No, no, no es la doña, es la centolla dorada de Moreno. Na administración xa colgan os cartéis presumindo de repartir o gordo. Agora agardan que este premio leve a máis xente a confiar neles á hora de mercar os décimos do sorteo de Reis.